Imos dar comezo, posto que se indicaron que tanto un membro do Grupo Municipal do Partido Popular non vai chegar un poquinho tarde. Imos dar comezo a sesión ordinaria do Pleno do mes de novembro de 2021. Bueno, despois se vai incorporando, bueno, simplemente, fora do que é a orde do día, lembrar que hoxe celebramos o Día contra a Violencia de Xénero e que, bueno, pois, justamente o Concello de Outes, como xa fixo outros anos, había esa campaña de Outes en Negro contra as violencias, que aparece aquí o logo destacado, que veríades tamén no resto, en varias instalacións municipais do Concello de Outes. Bueno, dito isto, o primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. En realidade é a acta do mes de setembro, do pleno do mes de setembro. A outra está pendente de ser rematada, a de outubro. Non sei se teñen algo que dicir por parte do Grupo Popular. Non, nós non temos nada que dicir. BNG? Non. Partido Socialista? Tampouco. Bueno, pois entón nos votamos a favor da aprobación desta acta. Votos a favor por unanimidade. Vale. O seguinte punto do orden do día é o expediente 506/2019. Bueno, en realidade o nomeamento da representación dos órganos colexiados externos, é dicir, os órganos, neste caso, referidos aos consellos escolares, tanto do CIP de Outes como o IES Coitañón, como punto de atención á infancia. Habitualmente isto faise no pleno de, digamos, non no primeiro pleno, no segundo pleno, que é o de funcionamento, onde se ordena o funcionamento da institución. Que pasa? Que coinciden que agora estes órganos se renovan e, por tanto, seguindo as indicacións pertinentes, temos que nominar de novo a representantes neste caso, do pleno da corporación, do Concello, nestes órganos. Entón, a proposta que aquí facemos é proposta continuista, a mesma que xa fixéramos no seu momento, neste caso que nos tres consellos escolares, nos tres consellos escolares estea presente como titular o Concelleiro de Educación e Deportes e como suplente a tenente alcalde, Concelleira de Medio Ambiente e Obras, Alba Quintela Vilarino. Esta é a proposta que nos facemos. Non sei se o Grupo Popular quere comentar algo. Non temos nada que comentar nesta cuestión. O BNG quere comentar algo. Sí. A ver, dada o estado de boa esperanza no que se atopa Alba Quintela, preguntámonos se non está, entendendo que vai a súa baixa do Tablán, se non está previsto un suplente da suplente. Pois a verdade é que non está previsto. Tamén entendemos que non se vai estender, non sabemos máis, por tempo estipulado, pero é a suplente. A verdade é que non preparamos nesta cuestión e en última instancia, pois, non sei se pode o alcalde evitar un representante distinto, senón, pois, por non haberá no consello escolar ese que haxa un ou dous, que ao final non hai moitos o ano, pois non habrá representante en esa casuística. Bueno, vai non todo decir. O Grupo Socialista ten algo que comentar? Non. Bueno, pois entón, se non hai máis que comentar, votamos a proposta. Votos a favor desta proposta? Abstencións? Bueno, pois apróbase cos votos a favor do Grupo de Goberno, abstención no resto de grupos. Ben, o seguinte punto do orden do día, da que o expediente parece como subvención solicitadas a outra administración, a realidade é a aprobación
do plan para o clima e a enerxía sostible do Concello de Outes. Entón vai facer presentación aparte deste punto a Concelleira de Medio Ambiente do Ana Cinca. Bueno, como ben saben, estamos adheridos ao PACES, que é o Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía Sustentable dende o ano 2019. Un pacto de concellos a nivel europeo que persegue o objetivo de reducir nun 40% as emisións de CO2 para o ano 2030. Un dos compromisos adquiridos nesta adhesión é a redacción e a aprobación dun plan de acción que marque as directrices de actuación para desenvolver proxectos concretos no seu momento. Neste plan analízanse e márcanse as liñas mestras, tanto no ámbito da administración pública como no ámbito privado, referíndose a particulares e empresas. Os principais campos nos que se debe actuar por parte da administración pública son os parques automobilísticos, as envolventes de edificios, a iluminación pública e as labores de concienciación para que o ámbito privado tome tamén accións para minimizar estas emisións de CO2. Este documento, ademais de cumprir co compromiso adquirido na adhesión, ábrenos tamén as portas a futuras subvencións. Moi ben, bueno, pois ten a palabra o Grupo Popular. Vale, moitas gracias. Pois, efectivamente, según a página web do Pacto dos Alcaldes polo Clima, o día 28 de febreiro do ano 19, o Concello de Outes adherouse a este programa, a adhesión que levaba implícito o compromiso de redactar o plan de acción para o clima e a enerxía sustentable, un PACES, antes de 2 anos, é dicir, antes de febreiro deste ano. Para facilitar esta relación, a Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio sacou unha orde en maio do 2020 onde se establecían as bases para a concesión de axudas de concorrencia non competitiva aos concellos adheridos para que elaborasen o PACES. Non sabemos onde estaban vostedes naquele momento, que era o que estaban facendo, porque non aproveitaron a ocasión brindada pola Consellería. Neste ano volveron a poñerse a disposición dos concellos estas axudas, e polo que podemos ver, desta vez sí, como aceptaron, e aínda que con retraso, finalmente redactouse este plan. Eso sí, como non podía ser de outro xeito, según nos ten acostumados este goberno, fano agotando os plazos hasta o límite. Recordamosle que o plazo para xustificar este investimento finaliza o día 3 de decembro. En a documentación requerida para xustificalo figura que debe estar incluída a aprobación do documento deste documento polo Pleno do Concello. Extremo que vostedes en este momento non teñen garantido. É dicir, nada novo, como sempre, poñendo en risco os intereses dos outenses e eludindo a súa responsabilidade de asegurar a aprobación plenaria deste tipo de asuntos para non perder as subvencións concedidas ou as axudas que se conceden. É dicir, como sempre. Nada máis a contar. Moitas grazas. Ten a palabra o Grupo do BNG. Bueno, pois, efectivamente, non só poñen vostede en risco unha vez máis os intereses ou as subvencións as que poda ter dereito o Concello e, por tanto, os cidadáns do Concello de Outes, senón que, ademais, vemos que, unha vez máis, son vostedes moi dados a aprobación de plans, de mocións, de declaracións de intencións, todo tipo de trámites que non leve a máis alá que o compromiso no papel. Pero os veciños e as veciñas de Outes non necesitamos só compromisos en papel, necesitamos feitos. Está moi ben adherirse ao PACES e a nós parecenos unha boa actuación, efectivamente perderon a oportunidade o ano pasado, pero necesitamos actuacións que de verdade recollan
a intencionalidade deste pacto. Actuacións sobre o saneamento, actuacións sobre a mobilidade, actuacións defendendo o transporte público. E que decir da implantación dos parques eólicos e líneas de alta tensión, de evacuación dos mesmos en ubicacións separadas do noso concello que ben valía a pena ter defendido e vostedes non fixeron. Necesitamos actuacións na rede Natura, por exemplo, nas verteduras que se fan no Esteiro de Tambre, nas verteduras que hai no Freixo ou nas verteduras que hai no río Vendimón. Eliminación de vertedeiros incontrolados. Recordarlle que obrigarlle ou exixirlle, mellor dito, a costas que limparan a marea do Conchido levoulle nada máis e nada menos que 2 anos. A Punta de Ceilán, outro vertedoiro incontrolado, pois tuvo que facelo Econoia. E ainda poderíamos seguir. No noso concello temos canalizacións de amianto de traídas de aguas municipais. Necesitamos feitos, menos atraccións propagandísticas, menos actuacións propagandísticas e máis feitos. Eso é o que necesita o Concello de Ouzas. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten palabra por favor do Grupo Socialista. Os socialistas de Ouzas estamos totalmente identificados cos problemas que se veñen arriba por emisión, sobre todo dos gases de efecto invernadero. Unha reducción dos mesmos parece-nos imprescindible para salvaguardar o noso entorno e o futuro das nosas xeracións. O único pero que lle podemos poñer a este expediente é, como sempre, a falta de diálogo e información por parte do noso alcalde. Xa que eu, como saben vostedes, o outro día tive que preguntar por que me chegaba a min isto e de onde había saído o Pazos. Unha vez aclarada a situación e revisado o expediente, fíxense vostedes que o cronograma de dito plan asinouse no ano 2019, tuveron unha actividade en maio do ano 2020 e vemos como a partir de febreiro deste ano, 2021, houve distintas reunións, mesas de traballo, recollidas de datos, das cales non tivemos ninguna información ao respecto. Sabemos que é preceptivo para aprobar a subvención correspondente da Xunta ao noso Concello a aprobación neste pleno. Habida conta de que os socialistas sentímonos faltos de información, non imos apoiála, tampouco queremos que se veña abaixo, pero repito, a falta de información vai dar a vostede máis disgusto neste pleno que delicias. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Non sei se quere puntualizar algo de concelleira, sí? Non? Vale, entón, se parece, procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? Apróbase o plan para o clima e enerxía sostible do Concello de Ouzas. Votos a favor do Grupo do Goberno, do Grupo Popular e do Grupo de BNG. E a abstención do Grupo Socialista. Ben, continuamos entón o seguinte punto. O seguinte punto é o expediente 643/2021, na que o título non nos indica o que é. Básicamente, do que se trata de iniciar o procedimento para solicitar a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda a declaración de espacio natural de interese local a zona do Monte da Pena. Bueno, como vostedes saben, foi aprobado neste pleno o acordo no seu momento, o local se instaba o goberno a
tratar de proteger o espazo do Monte da Pena do punto de vista medioambiental, o ánimo de que non tivera que sufrir ningún tipo de agresión, por así decirlo, ou as actividades que se desenvolveran ali foran sustentables do punto de vista medioambiental, etc. No seu momento, o que se observou é que a ferramenta que pode ter un concello para impulsar a protección dun espazo determinado é o ENIL, o chamado do ENIL, a Declaración de Espacio Natural de Interese Local. Compre recordar, en calquera caso, que a Declaración de Espacio Natural de Interese Local non a fai o Concello. O Concello inicia de parte este procedimento. Quen o fai é a Xunta de Galicia, é quen ten que facer, é quen ten que aprobar e declarar un espazo concreto en il. Non hai moitos, a verdade é que hai moi poucos declarados en Galicia. Ademais, o que implica é elaborar unha memoria que ten que, ter unha memoria completa e traballada, como ven ustedes aquí. No seu momento nós encargamos a un biólogo, Xavier Vázquez Pomariño, a redacción desta memoria, pero houve que engadirlle tamén unha serie de documentos que se ven. O documento inicial só tiñamos rematado hai tempo, o documento que, por certo, chegou, fago este pequeno paréntese, desculpe que tiña que ter empezado por aí. Outro día na comisión dixemos que o documento que tiñan vostedes non era o documento final, e que se iba a meter no pleno o documento asinado polo biólogo, o documento final, que ao final é exactamente o mesmo, pero asinado e coas datas correctas. Por un erro non se puido meter, se lles enviou aos portavoces onte mesmo. Ahora, feito esta pequena aclaración, dicir que o que se fai aquí é iniciar o expediente, porque a declaración de aí, que, como digo, fai a Xunta de Galicia, implica tamén a autorización dos propietarios das terras afectadas, é dicir, que teñen que aceptar todos e cada un dos propietarios pois que ese espazo que ocupa os seus terreos sea un espazo natural de interese local. Esa é unha razón fundamental, seguramente, pola cara hai de poucos eniles actualmente en funcionamento en Galicia. Entón, nós o que facemos neste momento é iniciar o procedimento. Iniciar o procedimento coa aprobación aquí no pleno e despois, posteriormente, a exposición ao público. E ese é o que propoñemos en este momento. Ten a palabra o Grupo Popular. Gracias. Ben, pois o noso grupo cree que o patrimonio natural do noso concello debe ser obxecto de protección e de preservación. Por iso apoiamos a moción que o Bloque Nacionalista Galego presentou a este pleno en novembro do ano 19, no senso de que se estudara o mellor marco legal para que o espazo que ocupa o Monte da Pena fora declarado e gozara dunha protección maior da que xa se lle otorgaba no PSOE municipal, onde se califica esa zona como área de protección integral de cautela de xacementos arqueolóxicos. 2 anos despois desta aprobación, o primeiro e único que sabemos sobre a evolución do asunto é que se elaborou unha memoria descriptiva para a solicitude de declaración de ENIL Monte da Pena. A vista desta situación, xurdennos certas dúbidas con respecto ao procedimento que está a seguir o Goberno, xa que, según reza no artículo 29.6 da Lei de Patrimonio Natural e da Biodiversidade de Galicia, a declaración de ENIL en terreos de propiedade privada requerirá a conformidade expresa das persoas propietarias ou titulares de dereito de uso desos terreos, como acaba de decir vostede. E nós non sabemos se existe de feito esa conformidade no expediente o que se nos dou acceso, non figura, desde logo, ou se polo menos houbo contactos con propietarios dos terreos e foron informados da intención do Goberno. Queríamos que se nos aclarase este tema, que non nos parece menor, xa que sin a acreditación desa conformidade que debe acompañar a memoria e máis a aprobación plenaria da mesma, o noso entender,
non se podería tramitar a petición de declaración de espacio protegido, según se pode ver no artículo 40.2 da antedita lei, no que di que xa o primeiro trámite é presentar a memoria, presentar a conformidade dos propietarios e máis presentar o documento que acredite a aprobación en pleno desa memoria. Iso é o que podemos ler na lei de patrimonio. Entón, fai falta xa inmediatamente. E chamamos tamén a atención que cando se falou de solicitar a declaración de NIL para a zona de San Paio, de Santa Leocaria, o Goberno argumentou que, según o asesoramento de expertos na materia, a petición de declaración ten moita máis forza diante do órgano que a ten que conceder cando é solicitada pois, por varias entidades, por 2 concellos, por exemplo. Nese caso, propoñían vostedes falar con Mazaricos e valoralo conjuntamente. Neste caso, o que vemos é que o informe arqueolóxico que acompaña a memoria descriptiva, esta zona susceptible de protección tamén abarca outro concello máis, o Concello de Negreira. E, sin embargo, semella que o Goberno agora non utiliza o mesmo argumento que na outra ocasión e quixéramos que nos aclarase se hai alguna diferenza entre esas dúas situacións para que non o fagan ou se pola contra xa tuveron contactos co Concello de Negreira e non chegaron a un acordo ou que fose. Gustaríamos que nos aclararan estes dous temas que acabamos de exponer. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o grupo do BNG, o representante do grupo do BNG. Bueno, efectivamente, dá gusto ver que hai xente que ten memoria ou cando menos que non intenta enganar ou distraer os veciños e veciñas do noso concello. Efectivamente, tal e como lle acaba de recordar a voceira do PP, a declaración de NIL foi unha moción presentada polo noso grupo, polo BNG, a finais de 2019. E a intencionalidade do mesmo non era, nin máis nin menos, que protexer un paraje dunha riqueza patrimonial e paisaxística e natural tan importante como Monte da Pena, da implantación de un parque eólico que vai a ir ubicado ali mesmo. Pero vostede preséntanos unha memoria que, por certo, está datada en decembro de 2020. Non sabemos que fixeron desde o decembro de 2020 hasta xuño de 2021, que é onde está datada o informe arqueolóxico, un informe arqueolóxico que, por certo, non fai relevancia nin o valor arqueolóxico do monte propiamente dito e de todos os elementos que pode haber ali, e tampouco pon en valor o patrimonio cultural ou a valía cultural deste monte en sí. Está vostede, despois de que fora a petición presentada ou a moción presentada no 2019, preséntanos agora aquí neste pleno en decembro prácticamente de 2021 o primeiro paso que é a iniciación do trámite do expediente. E efectivamente é o primeiro paso e, como ben acaban de recordar, ou como ben acaba de apuntar a voceira do PP, ainda ten que a Xunta poñerse en contacto cos propietarios dos terrenos ali afectados. Entón, a nosa pregunta é isto que é, unha vez máis, unha maniobra de despiste para que os veciños e veciñas de Outes, unha vez máis, vostede lle faga creer que fai algo, en realidade non fai nada por defender os intereses, o patrimonio do noso concello.
ven a ser isto, porque a día de hoxe a declaración de Nil do Monte da Pena a nós agradarános porque creemos que é un ben a conservar, pero como que para protexelo da primeira intención que era a non ubicación do parque eólico nese monte non vai chegar a tempo e vostede sabe o mellor que a nós. Por eso enredou tanto tempo porque non ten nin o mínimo interese en protexer o Monte da Pena da implantación do parque eólico que vai ali ubicado. Así que unha vez máis, señor González, pedímoslle unha vez máis que deixe de enredar e que deixe de tratar de enganar aos veciños do Concello de Outes. Gracias. Moi ben, ten a palabra o portador do Grupo Socialista. Non foi sen tempo. Non foi sen tempo. E mire, os socialistas congratulámonos de dúas situacións que unha está por aclarar cando lle rebata ao Partido Popular as leis que definen se hai que ter antes ou non a asignatura dos vecinos. Pero digo que nos congratulamos de dúas situacións. Primeiro, porque, según ten de facer vostede e de demostrar, para o inicio dunha tramitación do ENIL non fai falla a asignatura dos propietarios. En principio, é o que acabamos de facer aquí. E segundo, porque agora demostrounos que é quen de decirlle vostede a un biólogo encargado de facer un estudio que poña o seu número de colexiado e firme o estudo ou o documento e non como pasou cas famosas alegacións do parque eólico. Imos aprendendo. Agora, o que xa me está tardando, dada esta situación, é o ENIL pendiente entre Outes e Mazaricos para a ermita de Santa Leocadio e a súa contorna onde entra o noso concello. Só esperamos dende aquí a maior celeridade posible en salvaguardar o noso territorio e o noso patrimonio. Moitas gracias. Gracias a usted. Bueno, simplemente indicar ao fío, porque saleu a cuestión do Nil de Mazaricos. Vamos a ver, o Nil de Mazaricos, o traballo que se poda facer, que se está facendo, que está, de feito, xa se elaborou, xa se avanzou, referese ao río Sampaio, porque hai un equívoco. Santa Leocadia non toca para nada o Concello de Outes, está, de feito, varios kilómetros, varios non, pero algún kilómetro fora do Concello de Outes. Entón, a zona é o río Sampaio. Feita esta aclaración, para, bueno, creo que tratei na miña intervención inicial, tratei de aclarar que, efectivamente, para ter o expediente completo e mandarlo a Xunta de Galicia é necesaria a autorización dos veciños, dos propietarios, perdón, dos terrenos. O que pasa é que unha cousa é o acordo de pleno e outra esa autorización que habrá que recabar da mellor maneira posible para, unha vez completa, enviarlle a Xunta de Galicia o expediente xunto con esta memoria. Así o entendemos nós. Nós agora que estamos como aparece no acordo, iniciando o procedimento. Considerábamos importante isto, considerábamos importante inicialo, justamente porque, aínda que non teña valía, digamos, por así decirlo, executiva, na medida en que ainda non está aprobado porque non ten que aprobar, por lo menos, de alguma maneira, xa se dá curso, non? Xa se dá curso, está iniciado. E os tempos, sí, moitas veces a nós tamén nos gustaría máis rápido, pero resulta que aquí hai profesionais que teñen a súa labor e o informe de patrimonio, entre outras cousas, non pode entregar a xuño de 2021. E, por certo, bastante traballo de dous, que tuvemos que incluso utilizar, digamos, a infraestructura do Concello para ir a facer unhas rozas para saber identificar as mámoas, etc. E, por certo, tamén, con todos os respetos, señora portavoz do BNG, nós non lle dicimos ao arqueólogo, non lle dicimos o que ten que resaltar no seu informe.
porque nós non sabemos deso. Igual vostedes lle dirían o que ten que facer, pero para iso non facía falta o informe do arqueólogo. E, bueno, xa faríamos nós, xa está. Entón, eso de que non recolle cousas, bueno, con todos os respectos. O arqueólogo fai o seu traballo, pensamos que é un arqueólogo reputado, e recolleu o que entendeu que tiña que recoller. Ao mellor, repito, vostedes dirían que faga isto e non faga isto, porque senón o informe seu non vale. Non é a nosa forma de actuar en este respecto, non? Entón, eu, a partir de aí, penso que o que temos é que tratar de impulsar e que se saiba que hai un interese por parte deste Concello, para poder ser, se é unánime mellor, para proteger este espazo, e iso é o que estamos tratando nós de facer. Senón, pues, simplemente non o faríamos. Ustedes sempre están con ese asunto de que ustedes non quedan, non traíamos aquí, non quedamos tan panchos. Quedamos tan panchos. Pero, non, perdón, entón, nós temos interese en que isto vai adiante e por eso iniciamos agora o procedimento. Ten a palabra a portavoz do Grupo Popular. Ben, acaba de decir vostede que David que non o traían a pleno e que quedaban tan panchos. Efectivamente, quedaban tan panchos incumplindo un compromiso adquirido nun acordo plenario mediante a aprobación dunha moción. Iso é o valor que ten para vostedes aprobar unha moción en pleno. Non traído aquí e quedar tan panchos. Bien. Segundo... Dixo vostede. Segundo punto. Parecenos que se efectivamente non tuveron contacto cos veciños nin recabaron a súa conformidade a prestar os seus terrenos para este asunto, parecenos que directamente empezaron a casa polo tellado. É dicir, creemos que incluso chegase unha falta de respeto, porque podemos non preguntarles si o que queren facer eles cas súas propiedades, se queren declarar unha línea, pero bueno, aínda así, pois, empezaron por algo, non polo imprescindible. Se hai que aportar tres aspectos para a declaración da línea, que é unha memoria, a aprobación do pleno desa memoria, e máis a conformidade dos propietarios, eu creo que é imprescindible ter primeiro a conformidade dos propietarios, porque, do contrario, pode encontrarse vostede agora, con que non a ten, fixo unha memoria, mandou desbrozar, como acabo de decir, que, bueno, é algo menor, e que fixo? Perdeu cartos e tempo. Creo que debería de haber empezado pola aprobación dos propietarios, pola conformidade dos propietarios para que se pudera empezar a desarrollar este expediente. En canto ao Concello de Negreira non me dixo nada, supoño que non... Despois fago yo, perdón, non me orden. Pois non teño máis que decirlle despois desto. Vale, moitas gracias. Perdón, Venera, ten algo que comentar? Sí. A ver, nós temos o máximo respeto polo traballo dos profesionais. Deso non lle quepa a menor dúda. E non somos nós que llevamos a decir a un arqueólogo o que ten que facer ou que ten que poñer ou non poñer nun informe. Pero que si somos nós, somos responsables. E somos responsables dos traballos que se fan para o noso Concello. E vostedes entendemos que deberían, ou que teñen a obriga de revisar ditos informes. E o mesmo que no seu momento as alegacións iban como iban, con un corta e pega, copiados dunha asociación veciñal, algunhas de xeito desordenado, e efectivamente había informe de un biólogo no que nin siquiera aparecía o número de colexiado, pois neste, se tuveron a ben leelo, porque as alegacións aquelas non facía falta ser moi listos para entender que nin siquiera tuveran a ben releelas, neste informe deberían telo leído e deberían ter preguntado, non indicado, que é distinto, por que non se recollía a posta en valor
do monte nese sentido, do Monte da Pena, como patrimonio arqueolóxico e os bens arqueolóxicos que ali se atopan. Pero vostede, en realidad, é que non ten ningún interese en que isto saia adiante. Efectivamente, leva vostede 2 anos tan pancho. Leva 2 anos tan pancho, vostede acaba de decirlo. Foi presentado no 2019 e cunha intención, e vostede coñecía. E se vostede de verdade estuveran preocupados por protexer esta parase tan importante no noso concello, pois terían empezado antes os trámites. En canto a que hai que ter pois a autorización ou os contactos previos cos veciños, efectivamente, claro que os hai que ter, pero que tamén os teñen que ter para a implantación do parque eólico. E as empresas eléctricas ven que saben facelo previo a calquer informe ou previo a calquer trámite. Antes de presentalo, xa teñen asignados os contratos con cada un dos propietarios. Sí, non me mire así. Sí. Entón, se non pregúntelle vostede ao seu asesor. O seu asesor, o señor Monteagudo, seguro que sabe moito ao respecto desto. Entón, deixe de enredar, deixe de enganarnos, deixe de malgastar os cartos dos veciños de Outes. Xa bastante fixo vostede cando contratou a asesoría xurídica e logo cando facía falta a asesoría xurídica non existía, contratouna para nada, e o que está facendo vostede, señor González, é tirar cos cartos de todos os veciños e veciñas do concello de Outes cos seus paripés de fago que fago e non fago nada. Iso é o que está facendo. E non o líe máis, señora portavoz do PP, pídele por favor, non lle busque disculpas, que xa topou da bondas. Non lle pregunte, non lle diga que ten que falar co Concello de Negreira, que senón votamos outros 2 anos. E non lle recorde que por o de Sampaio ten que falar co Concello de Mazaricos, que senón voto outros 2. Entón, mellor, deixe ver se é capaz de facer algo. A ver onde chega. Gracias. Ten a palabra o diputado do Grupo Socialista. Pois, eu repito, alégrome de ver que por fin se empeza a facer algo. Só me queda a dúbida, neste caso, quizás pensando fríamente, si realmente acabamos de mirar os cartos dos informes por non ter antes a solicitude previa dos vecinos. De todas formas, alégrome de ver que se empeza a facer algo. Bueno, eu simplemente matizar para rematar de forma breve, non? Falamos efectivamente xa dentro un inicio co Concello de Negreira, declinar, digamos, facelo conjuntamente e por eso se tirou, digamos, pola opción de facelo a nivel individual, non? Eu, a cuestión de que vostede plantexa de que ten que ser antes unha cousa ou outra, vamos a ver, que lle explicamos aos vecinos se non lle ensinamos a memoria? Isto ahora vai ser primeiro ao público. A memoria, entre outras cousas, indica actividades que se prevén que se poden desenvolver. Nós, se queremos declarar en ir un espazo, iso implica tamén unha serie de actividades asociadas, e teremos que ter o documento primeiro para ensinarlle ao vecino. Querería ver eu aquí, ou quererían ver vostedes, porque saben perfectamente canto tempo teríamos que tardar se empezáramos por donde vostedes ven. E vostedes saben perfectamente. Non vou a indicar nada máis. Vamos a proceder entón ao voto. Nos votamos, votos a favor do inicio do procedimento para solicitar a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda a declaración de ENIL do Monte da Pena.
Apróbase por unanimidade. Moi ben. Ben. E agora entramos no apartado de mocións. A primeira das mocións é do BNG, a incorporación á Mancomunidade de Serra do Barba. Ten ustedes a palabra. Moi ben. Bueno, a verdad que dá gusto ter un pleno tan verde, tan preocupado polo medio ambiente e dan fe, non? As iniciativas que se traen aquí hoxe, entre outras a incorporación ao PACES, a posta en marcha, por fin, 2 anos despois, do INIL Monte da Pena, a moción que trae a Confraría para proteger a nosa ría dun potencial perigo que podría non só en perigo o medio ambiente de toda a ría, senón tamén milleiros de postos de traballo na nosa comarca e, justamente tamén nesa liña, ven a moción do BNG. A moción do BNG ven para darlle un pouquinho tamén camiño aos obxectivos que se marcan no PACES, maior reciclaxe, menos contaminación de CO2, e é justamente polo que traemos esta moción. Entón paso á exposición de motivos. O noso Concello é o único da comarca que ainda está sometido a un modelo de xestión de residuos polo cal a maior parte do noso lixo acaba na incineradora ou nun vertedoiro. Un modelo totalmente desfasado e que é contrario ao que debería ser un objetivo común de calquera administración pública, preservar e cuidar o noso medio ambiente. Somos os únicos que formamos parte de Sogama na nosa comarca. O resto de concellos están incorporados á Mancomunidade de Serra do Barbanza, un modelo público en mancomún creado coa finalidade de facer unha mellor xestión dos residuos e que é un exemplo a seguir no noso país. Falemos de datos. Estar en Sogama implica que os residuos xerados en Outes teñen que transportarse alrededor de 70 km até Cerceda. Isto contrasta radicalmente coa mancomunidade, xa que os nosos residuos apenas terían que ser transportados uns 13 km, co que isto conleva en aforro de compostível, desgaste de vehículos e contaminación. Unha diferencia enorme se sumamos todo o transporte diario as toneladas que iso implica. En canto á recuperación de materiais para reciclarse, hai unha diferencia abismal, 13,1 kg por habitante ao ano que ofrece o modelo Sogama en comparación cos 51,1 kg que ofrece o modelo do Barbanza. 4 veces máis, un dato moi bo que podería mellorar cos investimentos necesarios, pois é iso que algúns e algunhas se empeñan en tirar por terra o traballo feito. A porcentaxe de recuperación de reciclaxe da planta de Lousame está alrededor do 30%, mentres que Sogama non chega nin ao 15%, e incluso está por debaixo da media do país, habendo só 3 modelos, que é o de Nostián, o de Barbanza e o Sogama propio, non? Podemos estimar que actualmente están queimando 234 toneladas de lixo innecesariamente, 234 toneladas de lixo anuais que poderíamos reciclar correctamente incorporándonos a un modelo que realmente traballe para preservar e cuidar o noso medio ambiente. E é responsabilidade nosa, da Corporación do Pleno, tamén cumplindo co mandato dos veciños, e quero recordar o que din os nosos programas electorais, e entre eles está unha preocupación importante polo cuidado do medio ambiente. Pois é iso, consideramos de vital importancia rematar coa nosa pésima xestión de residuos. E tamén hai que dicir unha cousa importante, un par de cousas importantes, que non son baladís. Un tratamento de residuos en proximidade implica moitas cousas beneficiosas para o medio ambiente, pero tamén beneficiosas para a nosa veciñanza. 250 empregados que hai na planta de Lousame, 30 son veciños do noso concello. Estos son datos que nos deron o comité de empresa. E ademais, tamén falar de que fai pouco vostedes investiron 10.000 euros da maneira na que se falou tamén para repartir contenedores de compostaxe, cando isto é justamente o modelo que emprega a comunidade do Barbanza, cousa que Sogama non fai, xa que o único fai é queimar e meter lixo no noso aire e aumentar as emisións de gases contaminantes á atmosfera. Ben, en base a isto, o acordo que propón o BNG é que o Goberno faga os trámites necesarios para que o Concello de Outes se incorpore á Mancomunidade de Serra do Barbanza para a xestión de residuos e abandone o modelo Sogama. E, en segundo punto, para que non se dilate demasiado no tempo e sin que teñamos novidades, convocaron a Comisión aos 3 meses de aprobarse esta moción para dar conta dos trámites realizados.
Moi ben, ten a palabra o Grupo Popular. Gracias. Bueno, pues a nos parecenos que neste momento, coa adhesión do noso Concello á Mancomunidade Serra do Barbanza, entraríamos nunha situación de xestión de recollida do lixo nada desexable. Basta con ver as noticias que continuamente se producen ao respecto do funcionamento deste sistema de xestión. A recollida do lixo é moi deficiente, como se pode apreciar en moitísimas ocasións nos concellos veciños, nas que se incumpren as frecuencias de recollida de lixo e acumúlase durante días a carón dos contenedores. Hai un insuficiente número de camións para atender a recollida dos concellos que forman parte da comunidade e máis dos asociados. Moitos deses camións están en bastante mal estado, o que provoca continuas averías e inutilizacións que non son repostas convenientemente. Hai lugares aos que eses camións non están preparados para acceder, como se puido comprobar hai pouco tempo en Muros, onde tiveron que cambiar a ubicación de varios contenedores. E tamén hai unha constante conflictividade entre a mancomunidade e a concesionaria. Ademais, parécenos que antes de tomar unha determinación drástica como a que propoñen vostedes, habería que facer un estudo económico ao respecto para saber os custos que suporía a adhesión e como influiría na economía do Concello a abultada débeda que ten a mancomunidade. Debería ser coñecer tamén como se vai resolver o futuro da planta, por exemplo, en canto á disponibilidade de terreos para a súa necesaria ampliación. E, así mesmo, deberíase certificar tamén que se están a cumprir as normativas europeas sobre a recollida selectiva de lixo, de residuos, que agora mesmo non está completamente claro. Bueno, por todo o antedito, parecenos que este non é o mellor escenario para que o noso Concello pase a formar parte neste momento da comunidade Serra do Barbanza e que os veciños de Outes sufran as deficiencias do servizo de recollida de lixo. Moi ben, ten a palabra o Grupo Socialista. Pois, dentro do Partido Socialista, creemos que pode ser unha boa proposta a que vostedes traemos a este pleno, xa que, por unha parte, sería bo o aforro de combustible, xa que acabamos de falar por parte dos alcaldes sobre o clima e a emisión de gases de efecto invernadoiro, xa que estaríamos falando dun aforro considerable de combustible e de contaminación, e por outra banda, estamos a falar dunha queima de residuos do doble de tonelase na planta de Sogama que na de Lousame. E non menos importante para nós son os postos de traballo que se establecen na comarca gracias a esta planta. Como non pode ser de outra maneira, o Partido Socialista de Outes está a favor da planta de reciclaxe de Lousame e de que o noso Concello se adira, entre comillo, nas mellores condicións a dita planta, non vai a ser que saíamos perdidos. Nada máis e moi perdidos. Moi ben. Bueno, vamos a ver, nos, en relación con esta moción que plantea o BNG, temos, como decía, a canción corazón partido. Porque, efectivamente, non vamos a negar que, desde o punto de vista da xestión do lixo, o sistema que aplica a planta de Lousame é moito mellor que o que aplica a Sogama, que está basada fundamentalmente na incineración. Iso é así. Temos ademais a ventaxa que vostedes acaban de engadir da proximidade, implica tamén de menos desplazamentos, o cal tamén é positivo. Fago un matiz, eso sí, vostedes referiuse ao programa que pusemos en marcha fai pouco de compostaxe, pero ese, na que sea tamén compostaxe o que se poda facer en Lousame, ese é positivo en si mesmo, porque evita e reduce o volumen de, digamos, materia orgánica que se deposita nos contenedores. Se non ten que ir nin a Lousame nin a ningún lado. Eso, colle con ese, no que o sistema sea o mismo. Pero vostede, claro, agochou o que acaba de comentar a portavoz do Grupo Popular, é que a planta de Lousame, a experiencia, dinos, que o sistema de servicio de recollida, bueno, pois ten moitas deficiencias. E nós non nos queríamos ver nunha situación, como se ve en outros concellos, de forma moi frecuente, e ademais en época alta, e sobre todo no verán,
con contenedores sen recoller durante varios días. Non nos queremos ver nesa situación. Eso é algo que temos que ter moi en conta. Cando, eu mesmo, neste caso, por cuestións de trayectoria, efectivamente tamén coñecín o funcionamento da planta de Lousame, poñemos sempre o fincapé nunha cuestión, que é que Sogama ten unha ventaxa respecto a Lousame, que ten a Xunta de Galicia para atender sempre, cubrir sempre os problemas económicos. Quizás sea aí onde había que poñer o fincapé. Que a Xunta de Galicia asuma e cubra, efectivamente, os problemas económicos que acaba de apuntar a portavoz do Grupo Popular. E que dé un respaldo sólido a esa planta que, efectivamente, ten un sistema millor. Pero, mentras, igual non sería oportuno, desde o noso punto de vista, non sería racional adherirnos a este sistema. Por que? Ou adherirnos a Mancomunidade de Serra de Barranza? Porque acabamos de comentar, porque non ten o respaldo suficiente, non ten a solidez suficiente, e podemos atopar con problemas como os que apuntamos antes. E por iso nós non podemos dar o voto a favor a esta moción. Bueno, por desgraza, poderíamos dicir que nos sorprende, pero bueno, vostedes acabanse de retratar a sí mesmos. Permítanme dicirlo. Vostedes acabanse de retratar perfectamente. Moita palabreña, pero poucos feitos. Moita propaganda, pero absolutamente ningún feito. E ademais, obviamente prevíamos cal podía ser o argumentario do Partido Popular, que é o argumentario da Xunta de Galicia, e é justamente polo que vostede di. Sogama ten unha ventaxa, claro que sí, que a Xunta asume custos. E sabe vostede perfectamente, tamén como a nós, que é a Xunta e é o Partido Popular, a Xunta do Partido Popular, quen quer acabar co modelo de tratamento de residuos do Barbanza. E sabe vostede por qué? Porque é un modelo exitoso, é un modelo que funciona ben. O único problema que ten o modelo do Barbanza é que actualmente está gestionado por unha mancomunidade no que o Partido Popular ten maioría e, polo tanto, a súa única intención é saboteala dende dentro. Miren, o BNG ten unha postura moi clara con isto dende fai moitos anos, e sábeno perfectamente, e é a xestión directa da mancomunidade. Nunca se debeu ter feito unha concesión privada para gestionar o que é un servicio público. Pero máis alá disso, permítanme dicirlo, a min doime moito escoitar. Doime moito escoitar cales son os seus argumentos. O seu único argumento, porque é o único argumento, para votar en contra tanto o Partido Popular como o Compromiso Outros, perdón, ese foi outro partido que xa non existe. O único argumento que teñen para votar en contra desta moción é as deficiencias que houve e hai nalgúnas ocasións contadas a hora da recollida do lixo. É o único argumento que teñen para votar en contra disto. Eu pensaba e entendía polas iniciativas que se presentaron aquí e por todo o que veñen dicindo estes anos que teníamos claro que temos un problema urxente, un problema que non podemos agardar para solucionar, que é o cambio climático. É un problema importantísimo e vostedes estánse retratando, asumindo que o Concello de Outes ten que emitir non só a gasolina e os gastos ambientais que supón trasladar toneladas de lixo ata Cerceda, senón que ainda por riba temos que emitir 234 toneladas anuais á atmósfera. Vostedes danse de conta do que están dicindo. Vostedes son conscientes da repercusión importantísimo para o medio ambiente que van a facer nun simples. Se vostedes foran conscientes, farían unha rectificación e votarían a favor desta moción. Ou polo menos, non votarían en contra. Pero, bueno, vese moi ben cales son os seus intereses. Os seus intereses son bastante curtopracistas e son exclusivamente electorais. Como pode haber algún pequeno episodio de erro na recollida do lixo, non nos vamos a mollar en evitar contaminación
ao medio ambiente simplemente polo interés que lles traen a vostedes personalmente. E miren outra cousa, falan vostedes de que o modelo Barbanza ten problemas no recolledo do lixo como se o modelo actual non tivera. Gustaríame preguntarlle a calquera veciño de Outes en que estado se atopan os contedores de lixo do noso concello en moitísimas ocasións. E gustaríame tamén que pensaran un pouquiño nas xeracións futuras, porque claro, neste pleno o único que ten menos de 30 anos son eu, e parece que a nosa xeración, que seguimos a ser os que asumamos os custos das decisións das xeracións anteriores, entre elas as xeracións das que vostedes van parte, deberían ser responsables tamén nese sentido. Que legado lle deixamos, en definitiva, as xeracións que venen? Un legado de egoísmo. Vostedes retrátanse polo que acaban de facer e polo que van a facer agora. E, simplemente para rematar, polo que dicía o Partido Popular antes sobre os estudos económicos e o futuro da planta e, tamén do normativo europeo do lixo. Primeiro de nada, en canto aos estudos económicos, obviamente, temos dito moitas veces, os trámites que ten que facer o goberno son inexorables e pouca relevancia ten para a aprobación desta moción que se incluya ou non a mención duns estudos que teñen que facer se se considera un goberno serio. En canto ao futuro da planta, podenlle preguntar vostedes aos seus compañeros de partido e en canto ás normativas europeas do lixo é espectacular que digan que o modelo Barbanza, a xestión da mancomunidade, ten deficiencias en cumprimento das normativas europeas do lixo, cando é justamente o Gama quen vai radicalmente en contra dos obxectivos que se marcan para 2030. Nada máis. Moi ben, ten a palabra a portavoz do Grupo Popular. Ben, pois nós quixemos máis nada comentarle unha cousiña ao equipo de goberno, ao señor alcalde, é que como cambian as cousas cando vostedes están na oposición ou cando vostedes están gobernando, porque agora di que non está moito de acordo con eso, defendeu-no desde esta outra bancada fai uns anos. É dicir que a contradicción é evidente. O Bloque Nacionalista Galego diríamoslle que a nós reconsideraríamos non opoñernos a esta moción sempre cando se cambiase un matiz no acordo. É dicir, que en lugar de ou que di que o goberno faga os trámites necesarios para que o Concello de Outes se incorpore á mancomunidade de Serra do Barbanza, que o Concello faga os trámites necesarios para facer un estudio das condicións que ofrece a Serra do Barbanza e un estudio económico do que suporía para os veciños de Outes unha situación ou a outra. Entón, non sei se están de acordo con eso. Visto que o goberno vai votar en contra desta moción, non van a votar en contra? Porque non podía apoiar. Non sei, o voto ímolo expresar depois. Tampouco non lo dixemos, pero bueno. A ver, vostede está facendo unha proposta, vamos a ordenar un pouco, unha proposta que é modificar o primeiro punto do acordo, que tamén podemos decir ao principio, pero ahora seguimos. Facer o estudio económico. De que se faga un estudio económico Das condicións e económicos. Visto que é o menor dos males, aceptamos a proposta de lei. entón, se aceptan como animal de compañía, se ustedes aceptan, que é o que aceptan? Fagan o favor de propoñer unha redacción a ese primeiro punto. Que o goberno faga os trámites necesarios, que o goberno faga un estudio das condicións económicas e ambientais de participación na mancomunidade do Barbanza co fin de ver si sería conveniente a incorporación á mancomunidade do Barbanza por parte do Concello abandonar o sistema de Sogama. Cas condicións de recollida, cas condicións de servizo da xestión. Vostedes aceptan esa redacción? Eu entón teño que engadir algo máis, porque a nos parecenos moi ben, que ustedes
enmenden e que o señor delegado acepten, señora. Pero nós entón damos unha proposta, xa que os estudios económicos medioambientais costan cartos, facemos a proposta de que se habilite por parte deste pleno, cando toque, unha partida para facer ese estudio. Porque, claro, o estudio faixe, pero o estudio costa cartos. Digo eu. Entón, nós facemos esa proposta para tamén votar a favor desa moción. É dicir, bueno, pues que no seu momento se habilite unha partida por parte deste pleno que non existe neste momento para ese estudio. Vamos a ver, ao estudio económico queremos decir que é que se tira información a más plantas para ver como é. A ver, entón, non é o mismo que parece aquí. Cal é o acordo que aparecía aquí? Que se indicaba? É un estudio de carácter económico. Un estudio técnico. Ah, non é un estudio técnico, é un estudio a secas. Vale. O goberno non sabe estudiar. Bueno, pois... Trátase de do Concello que se pode porque non temos necesidade de gastar De recabar a información, de recabar a información que ambas plantas. Eu supoño que esa capacidade para facer os temas. Supoño que estarei certo. Sen dúbida, como que se non sei. Vale, nada, non propoñemos nada. Se ustedes se consideran oportuno, vamos a proceder a votar coa proposta... No, pero, por favor, volva a ler a proposta. No, é el mismo que estamos investigando. Sí. La proposta do Partido Popular, sí, unha proposta por parte do Goberno. Sí, pero importaríase... Sí, se le... Pode volver a repetir a proposta que fai o Partido Popular? Perdona. A proposta que fai o Partido Popular no primeiro punto? Sí, a proposta que fai o Partido Popular é que o Goberno faga un estudio e pida información tanto a Mancomunidade como a Sogama, como as entidades que considere necesarias para saber as condicións tanto de servicio como económicas que se darían nun lugar e máis no outro, en Sogama e máis na Mancomunidade. Claro. Eso. Bueno, sí. Moi ben. Entón, con este acordo, procedese a votar. Este acordo, no primeiro. Inventado. O segundo mantense. Bueno, sí? Votos a favor? Abstencións? Bueno, pois apróbase este acordo enmendado con os votos a favor do Partido Popular, venir a PSOE e a abstención do Grupo de Votar. Gracias. O punto 6 é a moción. Disculpa, é por xoc, todo. Bueno, o punto 6 é cosas veréis, Sánchez, diría... Sí, cosas veredes, efectivamente. Diría Don Quijote. ¿Qué lo diría? Bueno, o Cervantes. Bueno, punto 6. Moción do PSDG-PSOE para melloras na área da obra. Como ben é sabido por todos, o Grupo Socialista de Outes está sensibilizado ao máximo os nosos e as nosas deportistas. Por eso, hai uns meses, trouxemos a este pleno a moción para o recoñecemento público dos nosos campións e campeonas das distintas disciplinas nas que compiten. Pois ben, é dicir que este último mes xa temos un novo campeón galego de kayak de mar, Nicolás Lago Insua. Os meus parabéns desde este pleno, pero non estou aquí para reconocer o mérito deste rapaz, que sei que é inmenso, dadas as condicións nas que entrega e compite. Explícome. Xa que o Clube de Piragüismo Kayak de Mar Ría de Muros e Noia, ao que pertence, é registrado no noso concello dende hai máis dunha década cunhas instalacións na zona do Albán, non dispoñen na actualidade nin de luz nin de auga. Eu trailles aquí hoxe
unha petición de todo un campeón galego. E que cousa máis sincera é a que reclama de todos nós, da nosa corporación, xa que nos pide, se é posible, que lle poñamos unha luz, unha farola que lles alumee a ele e aos seus compañeiros pola zoa onde se meten e saen do mar, e outra nas instalacións que teñen. Que clase de atrancos lles poñemos a nosa xuventude? Eu pregúntolles a todos vostedes, se foran os seus fillos ou fillas, gustaría que andiveren nas curas, que puderan tropezar e caer a auga por non ter ninguna soa farola, ou que non teñan auga nin para pasar unha auga doce ás súas embarcacións. Sexamos sensatos. Algúns levantaron o seu programa a humanización da aldea da Algueira. Pois, eu digolle, humanicen un pouco máis e sexamos útiles aos nosos veciños e veciñas que son a quen nós nos debemos. E por iso, hoxe lles pido que apoien o seguinte acordo. Primeiro, que se poñan 2 puntos de luz. Un nas instalacións do clube e outro no entorno do Pantalán do Albar coa máxima urxencia posible, para que tanto estes deportistas como outros veciños e veciñas que acuden a dito Pantalán teñan unha luz á súa disposición. E segundo, si se pode, e a continuación do punto 1 desta moción, instalar un punto de auga cerca das instalacións, xa que debería ben tamén a nosa ruta de senderismo Albán Tremuzo, para que se poidan habituallar de auga no inicio da mesma. Nada máis. Bueno, ten a palabra o Grupo Popular. Pois o fomento do deporte é unha das obrigas de calquera goberno municipal. Nós creemos que é importante poñer en valor e facer un recoñecemento dos éxitos conseguidos, pero para que iso non quede únicamente nunha bonita foto, debería vir sempre acompañado de axudas destinadas a alcanzar estes éxitos. E unha desas actuacións debe ser a dotación das infraestructuras necesarias para que os nosos veciños deportistas poidan practicar as súas especialidades de maneira máis segura e cómoda posible. Porque acabamos de referir, imos apoiar a súa moción. Moi ben. Venera. Bueno, nos recoñecemos e queremos trasladar tamén os nosos parabéns a Nicolás, pero tamén a todos os seus compañeiros que entrenan en isto club de kayak. Bueno, xa non me vou repetir, non? O que dixo a maiores o voceiro do PSOE ou a voceira do PP. Solo recordar que nesa zona investiron no Albán, investiron vostedes fai nada, fai uns meses, 10.000 euros en facer o desmonte, máis de 10.000 euros, en facer o desmonte das escaleras que deixaron que acabaran de, bueno, pois pudríndose de todo, como sempre, dilatando as cousas no tempo. Entón, nós cando vimos a moción do PSOE pensamos, pero de verdade, con 10.000 euros de investimento para poñer 4 pedras nas postas nun posta arriba, que en canto empeza a chover a próxima semana acaban todas na ría, porque aquelo non ten xeito. De verdade, nesos 10.000 euros non se percataron vostedes de que faltaban puntos de luz, pese que ali había unhas instalacións de piragüismo e de calle de mar, ou que faltaba un punto de agua? De verdade, se molestan vostedes cando fan unha obra en ir a ver que é o necesario, que é o mellorable, ou incluso
evaluala en como quedou, non? Unha vez rematada, que é o que falta e o que non. En canto a que os rapaces teñen que volver ás curas dos entrenamentos, pois sí, é así de triste, é o concello que temos, pero que hai algúns compañeiros do SOI que van ás curas á escola. E fai anos que se lle trasladou tamén, e sigue sin solución. Entón, bueno, non sabemos moi ben a que dedicamos o tempo de traballo neste concello, francamente. Gracias. Moi ben. Vamos a ver. Unimos, como non podía ser de outro xeito, os parabéns a Nicolás polos éxitos conseguidos e o traballo deste clube. Indo ao grado en canto ao que se plantexa, vostede plantexa nun primeiro punto que se poñan 2.1 de forma urgente, sin embargo, no seguinte punto é se se pode, a continuación do punto 1, a cuestión da auga, non? Se se pode. A mí gustaría moi tamén, no punto 1, vostede fora tamén cauto, non? Porque se se pode, claro, todo se pode seguramente, non? Pero, nós estamos falando sobre a posibilidade que debería de iluminar, bueno, pues a zona do Albán, pero, bueno, a zona do Albán non ten cableado eléctrico nas inmediacións, pero nas inmediacións bastante longe, porque, efectivamente, chega hasta Rates e chega hasta Beiras, se non me equivoco, verdad? Entón, non é só hai certas dificultades técnicas, é o que quero dicir, non? Podese ver unha opción que é algún tipo de instalación, pues, con algún tipo de placa fotovoltaica, bueno, podes explorar esa situación, a ver, non tengo ningún problema en que sexa así, non? En esa cuestión, ¿no? Que tampouco se trata de iluminar e de poñer cableado por todos os lados, ¿no? Nin ten que ver tampouco, me parece, que non ten nada que ver a actuación que nos fixemos retirando as desastrosas escaleras do Albán, da que estamos moi satisfeitos, por certo, con isto que vostede apunta, con isto que vostede apunta. En calquera caso, con todos eses matices, que eu creo que son razonables, ¿no? De buscar unha solución técnica que ademais non sexa especialmente onerosa para as arcas do Concello, nós estamos dispostos a apoiar efectivamente esta moción. Ten usted a palabra. Digo usted que no punto 2 poño si se pode. No punto 2 poño si se pode porque o tema da auga teñeno medianamente solucionado. O tema da luz non. Eu non lle digo que tiren un cable desde a Albeira hasta o Albán. Ni me preocupa. O que me preocupa é que lle den luz. Como? Eu iso é a súa labor, é o seu traballo, usted cobra por eso, e eu veño aquí a propoñerlle cousas que vostede pois non ve, ou os veciños non lle contan, e a mí sí. Entón, eu que quero é a solución en que teñan puntos de luz. Se agora ten que facer vostede o estudio técnico que antes requería cartos do BNG, a ver, eu o único que lle urjo é que canto antes podan poñerle 2 puntos de luz que o fagan. Non lle estou dicindo nin que fagan cableado, nin que lle metan unhas faroles con un trociño de sensor de lumínico, non o sei. Denlle luz que a necesita. É o único que lle pedimos nesta moción. Non lle poño como teñen que facer. E sabe que generosamente o punto 2 si lle poño si se pode. Eu creo que máis desde o Partido Socialista non podemos ofrecer. Bueno, queren engadir algo por todo o Grupo Popular? Queren engadir algo por todo o Grupo Popular? Sí, en canto a referencia que facía vostede que non ten nada que ver os puntos de luz, que a actuación que fixeron ali está nas inmediacións, non?
creo que unha vez que se actúa na zona, pois fagamos as cousas ben. É así de sincero. Bueno, sempre estado do PSOE. Vostede, nos puntos que indica, xa unha pequena contradicción ten, non? Isto te soluciona o problema. Sin embargo, no punto 2, indica se se pode. Efectivamente, vostede admite, como calquera persoa racional, que hai problemas que ao mellor non se poden solventar. Eso sabe o calquera. Pois entón, tamén poñería que poña un punto de... que poña un punto de auga xa tamén poñería. Pero, bueno, entendo que dentro da retórica ten que vostede insistir nisso. Nós imos a votar a favor con esa... pois, con os matices que acabamos de comentar, pero que en calquer caso imos a votar a favor. Votos a favor da moción. Apróbase por unanimidade. Ben, a seguinte moción e última, bueno, podemos casar unha moción de urgencia, se non, saquemos que será é a moción do asentamento de explotación minas de Saucéns en Lousame. Bueno, efectivamente, esta é unha moción que nos achega a Cofradía de Noia, a Cofradía de Pescadores San Bartolomé de Noia, e que nos parece importante traer aquí a este pleno, debatila e a poder ser aprobada. Como vostedes saben, non vou a ler ni moito menos todo o contido desta moción, pero sí resumir moi brevemente do que estamos a falar, non? Como agora mesmo está a información pública, unha solicitude para realizar un verquido derivado das galerías da mina de San Fins para proceder continuar a súa labor de explotación destas minas, e iso implica que, bueno, o que se pide é previo un tratamento, pois solicítase un verquido a Augas de Galicia, que se poida autorizar un verquido a Augas de Galicia que, finalmente, evidentemente, todos os ríos chegan ao mar e chegaría a nosa ría, non? Ante esta situación, creo que con bo criterio, a Cofradía, bueno, pois, fixo os seus traballos, os seus estudos, o seu... entende que non é de recibo, dada os puntos que aparece aquí, non? Dada a importancia que ten a actividade marisqueira, os bancos marisqueiros para a nosa cofradía, para a nosa comarca, dado que non está claro, bueno, pois, que o procedimento polo cal se vai a tratar estas augas que finalmente van a verter na ría, que estamos falando dun volumen de verquido de augas moi importante, moi elevado, que hai probas de que estas augas están contaminadas por metais pesados. En definitiva, non? Que debemos priorizar, pensamos, eu creo que este é o resumo, non? A actividade que dá o pan a centros de familias da nosa comarca sobre os intereses pois, para explotar esta mina. E se hai un problema, efectivamente, como pode haber, ese un gado eu fora do que aquí aparece na redacción desta moción, en que sí que se fai, efectivamente, referencia a iso. Se hai un problema coas balsas que acumulan os residuos, os lodos de outras actividades pasadas nas minas, ou un problema con esa auga nas galerías, ese problema ten que solventar de boa maneira, pensamos, a Xunta de Galicia, e non asociar a unha explotación que o que busca ao final é unha rentabilidade económica en primeiro lugar, e só secundariamente resolver un problema identitario. Eu creo que iso é o resumo, e, como vostedes saben, si que vou ler o que solicita esta moción da Cofradía é ao Pleno da Corporación Municipal do Concello que se pronuncie mostrando o seu total e perfectamente consecuente paralización a que este proxecto de verquido a explotación das minas de San Fin de Lousame por ser claramente incompatible coa salubridade da ría, así como a explotación presente a futura dos bancos marisqueiros, que se verían afectados polo aporte de metais pesados procedentes dos verquidos de residuos industriais pola empresa Tungsten Fins S.A. Isto é o que se trae a pleno. Ten a palabra a portavoz do Grupo Popular. Gracias. Bueno, nós pensamos que ninguén se pode opoñer a que se desenvolva un proxecto que conta con todas as disposicións e garantías que marquen as leis normativas ao respecto. Agora ben,
se a cofradía conta con informes e documentación que poñen en tela de xuicio ese cumprimento, creemos que se deberían contrastar e definir convenientemente e coa máxima rigurosidade todos esos aspectos. O marisqueo sabemos que é o principal motor económico do noso concello, do que dependen moitísimas familias, polo que non se debe arriscar a que haxa a mínima duda sobre a saúde e a calidade das aguas da ría. Por iso, se o noso apoio a esta moción serve de algún xeito, non para impedir que haxa dúas actividades que coexistan no mesmo territorio, senón para contribuir a que se garanta coa máxima rigurosidade e sin dúbidas ao respecto que se cumpran todos os condicionantes legais para que o sector marisqueiro non se vexa afectado de ningún modo por esta outra actividade, imos apoiar a moción da cofradía. Gracias. Moi ben. Ten a palabra o grupo de delegado. Bueno, non é que a empresa que intenta explotar de novo a mina de Sanfis teña que ter os informes favorables pertinentes. É que é, a día de hoxe, a propia Xunta de Galicia, a propia Aguas de Galicia, a que non ten os informes favorables pertinentes. O sea, fíxose unha proba piloto donde se fixo un baleirado a modo de proba, insisto, exactamente da cuarta galería e tra local a mesma Aguas de Galicia informa o 20 de abril de 2021 que o vertido industrial nas minas de Sanfins após os resultados da proba piloto pon de manifesto distintos aspectos ben preocupantes, tanto referidos aos riscos potenciais derivados do desagüe das galerías que se pretende levar a cabo e da posterior explotación da mesma, como dos impactos que xa existen na zona derivados da ausencia dunha restauración ambiental na contorna de dita mina. Porque a maiores desta proba piloto existen unhas balsas que, bueno, os muros de contención están deteriorados, levan moitos anos deteriorados xa, están vertendo ahora mesmo xa o regato, que é contaminando, bueno, só hai que na propia moción que nos presenta a cofradía, acompáñanola dunha serie de fotografías que para aqueles que non teñan coñecemento ou non visitaran a zona, pois non fai falta explicar moito máis. Esta é a situación do río. Non existe nin vida arredor, por non hai nin moscas. Está totalmente queimado. E, efectivamente, non nos podemos permitir o luxo de que, unha vez máis, veña unha empresa privada a explotar uns recursos no noso territorio e por diante se leve a forma de vida, a forma de ganarse o seu sustento de aproximadamente na nosa cofradía, creo, na cofradía de Muros e Noia, a que pertenece ao Concello de Outes, son como uns 1500 mariscadores. Máis de 500 son do Concello de Outes. Entón, falamos de, bueno, un problema o suficientemente importante, non? E esos son empregos directos. Logo están os indirectos, porque todos sabemos e todos somos coñecedores que cando a campaña de marisqueo vai ben, o comercio vai ben, e outro tipo de actividades indirectas no noso concello tamén funcionan mellor. Entón, por todo isto, o exposto na propia moción, coñecido o informe da propia Aguas de Galicia, que xa trasladamos dende o BNG tamén ao Parlamento, o
pois non nos cabe a menor duda de que isto hai que paralizarlo e que todos os concellos que dependemos dun xeito ou doutro desta ría e nós dependemos directamente debemos apoiarlo. Entón, pois, así o imos a facer como non podía ser outro xeito dentro do BNG. Gracias. Moi ben. Ten a palabra o portador do Grupo Socialista. Si se preguntan cal é a maior empresa que temos no noso concello ou na nosa comarca, o resultado está claro, a do marisqueo da nosa ría. Si estamos intentando levar a cabo no noso concello e apoiando o plan de aserramento, tamén é polo ben da nosa ría e polo futuro da mesma. Xa tivemos en Galicia un desastre de proporcións indescriptibles non hai moitos anos, a do Prestige, e con anterioridade o Maleseo na Coruña. Basta xa. Era unha plataforma para algúns. Para outros era unha maneira de dicir ata aquí. Non queremos máis riscos, non queremos máis contaminación. Vivimos nun paraíso chamado Galicia, en un oasis chamado Outes. Salvagardémolo polo futuro das nosas xentes e do noso concello. Digamos non a posibilidade de outro desastre na nosa ría que é o sustento de moitas das nosas familias. Desde o Partido Socialista de Outes diremos non a posibilidade de outro desastre a vida conta da cantidade de residuos e o tipo de residuos dos que estamos a falar e que poden acabar chegando á nosa ría. Decimos non. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, non sei se queren vostedes engadir algo máis. Non? Bueno, pois entón vamos a proceder a votar a moción. Votos a favor da mesma. Apróbase por unanimidade. Moi ben. Vale, entón agora pasamos a robos e preguntas. Temos unha serie de preguntas, 4 se non me equivoco, do pleno anterior, unha do Partido Popular, unha do BNG, dúas do Partido Socialista. Poden vostedes recordar de forma breve, por favor, para o Partido Popular. Sí, por favor. Vale. Por todos é sabido que ata o momento este goberno non foi quen de confeccionar e aprobar en tempo e forma o orzamento municipal para o ano 2021, tal e como faría un goberno responsable e riguroso, e que levan desde o día 1 de xaneiro funcionando co orzamento do ano pasado prorrogado. Esta situación de non traballar en tempo real coa economía do Concello, a que vostedes non semella lle den moita importancia, ten indubidablemente certas consecuencias. Nós entendemos que unha delas é que neste orzamento prorrogado non entran as subvencións nominativas ás entidades que na súa labor estea o fomento dunha actividade de utilidade pública, de interese social ou de promoción dunha finalidade pública. É dicir, todas aquelas subvencións de Activismur, Misela, Acreva Saúde Mental, comisións de festas, banda municipal, Outes Fútbol Clube, Clube de Atletismo Outes, Clube de Baloncesto Outes, AMPA do CEI de Outes, que se recollían no número 38 das bases do orzamento 2020, pero que, ao noso entender, a partida económica que a sustentaba non é prorrogable para este ano, polo que non se poderían facer efectivas como tales. Entón a pregunta é, se estamos no certo, como pensa o goberno municipal darlle saída a este asunto e que estas entidades que traballan polo interés colectivo de Outes poidan disfrutar dunha subvención tradicionalmente concedida polo Concello e que lles ven axudando desde fai anos económicamente ao mantemento da súa actividade? Moi ben. Bueno, pois, efectivamente, tapámonos con esta circunstancia de traballar con orzamento prorrogado, pois as subvencións nominativas como tal, ao parecer, pois, decaían. E o que fixemos foi, basicamente, incorporar o crédito destinado a esas subvencións nominativas
e incorporaba a convocatoria das subvencións de concurrencia competitiva xerais, que tamén se presentaban, tamén se publicaban, acaba de feito publicarse todos os anos, de tal maneira que agora temos un importe moito maior. Esas asociacións que vostede comentaba que tiñan unha subvención nominativa van a ter que presentar, esas están presentando de feito, a convocatoria de subvencións xerais. Bueno, entendemos ademais que na medida que son entidades representativas e por ese motivo tiñan unha subvención nominativa, e entendendo que a representatividade é un elemento a valorar, principalmente a valorar, pois a hora de conceder esa subvención concurrente competitiva, pois ao final poderemos solventar este problema por esta vía. Pareceume entender que agora tiñan moito máis montante económico para estas subvencións. Ben, pois a realidade é que no ano 2020 as subvencións nominativas que se incluían na base 38 do orzamento tiñan un valor de 25.000 euros e máis 600 euros para as festas parroquiais, que se supoñemos que cada parroquia facía, eran 6.000 euros. Total, 31.600 euros. E as de concurrencia competitiva eran 16.000 euros. Total, 47.600 euros para axudar as asociacións culturais e deportivas do noso concello. Ano 2021, montante económico para as subvencións de concurrencia competitiva, nas que terían que competir tamén as asociacións que antes tiñan unha subvención nominativa, 34.100 euros. Eu, se non me fallan as cuentas, 34.100 é menos que 47.600. Son 13.500 euros menos, cando vostede, non sei por qué, di que hai máis cartos este ano. Escápaseme as matemáticas. Bueno, efectivamente non se incorpora toda a cuantía total, pero iso é así porque usted non é, por exemplo, o caso das comisións de festas. Claro, é que nas comisións de festas, entre outras cousas, como apenas se celebraron, non se van a gastar eses cartos. Moitas das asociacións que vostede, clubes que vostede, que antes tiñan subvención nominativa, que nós mantemos un diálogo constante con eles, tamén se nos manifestan que non van a poder, en calquer caso, justificar toda a cuantía que viñan justificando. Por tanto, nós creemos que non debería haber problema e creemos que non o vai haber. Bueno, a seguinte pregunta é unha pregunta que plantexou o BNG, que despois plantexa, se non me equivoco tamén, non sei se queren... Non, xa está registrada. Entón, plantexan despois. Vale. Eu tiña o Grupo Socialista dúas preguntas. Pois sí. O pleno do 22 de outubro do ano 2019, aprobouse por este pleno un crédito de 48.279 euros para a mellora da sinalización do tráfico no noso concello. Un ano máis tarde, no pleno de outubro do ano 2020, visto que todo seguía igual, os socialistas presentaron unha moción, unha proposta, dándolle aquela 3 meses para que a levaran a cabo. Pois ben, nin 3 meses, nin un ano despois, porque xa van alá 2 anos e non foron quen de cambiar ninguna sinal. Fíxense que un goberno que en 2 anos non é capaz de trocar unha bombilla, e lembrabanles as luminarias da Ponte en Afonso, nin de trocar unha sinal, que é o tema que nos ocupa, repito, despois de 2 anos e medio de mandato, parece a min que non é un bo goberno, por moitas efectos que fan. A pregunta é, cando comenzarán as reposicións destas sinalizacións? Este ano, o que ven, ou na próxima legislativa? Moi ben, bueno, en primeiro lugar indicar, como se ha indicado desde o momento, que o retraso que efectivamente se acumula nesta obra de sinalización que foi proposta, por certo, polo noso grupo no seu momento, ben derivado en boa medida porque no concurso na licitación que se fixo, pois a primeira empresa que inicialmente tiña outorgado o concurso finalmente non justificou convenientemente a información que se pedía e tuvo que descartarse. Pasou a segunda e pasou exactamente igual. Son cuestións que se nos escapan. A verdade é que entre o posible e o digamos, o realista, pois
o entre o hipotético, perdón, e o realista, pues pasan estas cousas, non? Que hai diferencias. En calquera caso, si que lle respondo, igual vostede non o veo, pero xa se están poñendo. É certo que a altura de cando vostede dixe esta pregunta no mes pasado non se estaban poñendo, pero xa se están colocando estas sinais, e xa esta semana se colocaron, pois, unha parte das mesmas, e agardamos que na primeira semana se remate xa a colocación de esta sinalización, que tamén vai incluir unha sinalización máis xeral do Concello de Ourense. Bueno, sabes o que traendo agora aos plenos acceder a mano. Segunda pregunta. Un tema moi delicado é o que trae unha pregunta, xa que non sei nin que facer, nin que dicir. Permítame decirle que este caso sucedeu a mí, pero está a suceder a outra xente que se pon en contacto con o noso Concello. Como veciño, temos todo o direito do mundo a solicitar do noso Concello aquela información que sexa necesaria, sempre cando non sea top secret, e abuemos as tasas oportunas cando así o requira dita información. Pois mire, en xuño do ano 2020 solicitei un informe con entrada a número de registro e acuso de recibo, e non vou entrar cal é o informe, pero só quero entender o que é o silencio administrativo, a burocracia, porque 16 meses despois de dita solicitude non o tive, non o informe, que xa non me importa o informe, senón que ningún tipo de contestación por parte do noso Concello. E aquí concentrei varias preguntas. Canto máis ten que esperar, non polo informe, que, como digo, xa traspapelado e xa nin me interesa, senón por unha comunicación por parte do Concello dicíndome algo. Canto debe esperar un veciño a que o Concello lle responda a calquera xestión feita polos cauces oportunos. Que lle pode decir vostede, señor alcalde, a un veciño que solicita un informe, un papel, e 6 meses despois, un ano despois, ou ano e medio, non sabe o veciño nada do papel, nin do asunto? Repito, que lle diría vostede a ese veciño? De verdade que a mesma parsimonia que leva o seu grupo de goberno para moitos temas estanlle a contaxiala vostedes a nosa institución como Concello, e iso preocúpame de verdade. Pensan facer algo ao respecto ou simplemente é burocracia? Ou simplemente é burocracia. Bueno, trato de contestar, e vamos a ver, efectivamente, non somos conscientes de que hai, damos a razón, de que se tarda a veces en contestar pois, as peticións de información e documentación parte dos veciños, non moito máis do que se sabe, máis do que nos gustaría a nós. Moitas veces ten que ver con que pois, implica a elaboración de documentos, de informes, etc. E os medios que temos no Concello son os que son. E, pois, en a que nós tratamos de corregir estas deficiencias, pois non sempre é posible facer de novo no grado que a nós nos gustaría. Con todo, pues seguimos traballando para mellorar isto, que entendemos que efectivamente é mellorable a asignatura pendiente. Que sei que diría que usted o vecino. Esa é outra pregunta. É que eu fixe de cato, Bueno, pois esa é outra pregunta, pero non sei se esa está... É o que a explicación que lhe estou dando a esta preocupación que vostede me dedica. Voy a facer pregunta a pregunta, a ver se é Pero vou dar esta resposta, será? vai ver a mesma resposta nas 4 preguntas. Sí, vou dar esta resposta. Entón, non fai falta nin que me conteste, porque a los hechos me reúno. Bueno, moi ben, temos agora preguntas registradas por escrito por parte do grupo do BNG.
entón poden facer vostedes a... Bueno, nos temos os orais, No, pero primeiro temos as preguntas por escrito. Ben, a primeira é unha, fai relación a unha publicación da Asociación Protectora de Animais Arca de Noia do 11 de setembro, na que fala nunha reunión co goberno local na que se trasladou que non interferira no protocolo de huella de animais. A nós queremos saber en relación a isto e que resposta lle dá tamén o goberno, que explicación lle dá o goberno a veciñanza, non? Onde poden acceder a veciñanza a este protocolo, mudaron a xestión dos animais ceibos dende que entraron ao goberno, con que empresa están a xestionalo, e, por último, canto se investiu no que vai de ano e que principios éticos aplican. Bueno, responde a Conselleira de Medio Ambiente algo. Bueno, con respecto ao protocolo, non hai ningún protocolo escrito como tal, pero a maneira de actuar que se ven seguindo é que unha vez que este Concello ten constancia dun abandono ou dunha situación similar, a Policía Local comproba se o animal ten chip, o propietario, se non o ten, poñémonos en contacto coa empresa XEA, que é unha empresa que se chama unha xestión ética do abandono, para que proceda a recollida. Cando a Policía Local non está de servicio, é a propia empresa a que comproba se o animal ten ou non chip e procede en consecuencia. Descoñezo polo mío da xestión que se facía anteriormente, pero coido que sí que houve cambios, porque revisando a contabilidade, dende que temos registros do ano 14, vemos que había gastos en compra de alimentos, consultas veterinarias e algún gasto puntual en lacería. Dende o mes seguinte a nosa entrada no goberno está habendo gastos mensuais neste servicio. O importe mensual varía dependendo do número de animais recollidos e adotados nese mes, pois o servicio que se paga é a propia recollida máis a estancia dos animais nas instalacións da empresa ata que se atopa unha adopción para eles. No que vai de ano, creo que é unha das preguntas, non? Sí. No que vai de ano 2021 levamos gastado neste servizo 11.860,13 euros. Sorprendentemente, porque agora lles vou explicar, é un importe moito menor ao do ano 2020, que a finais de ano gastouse nese servicio 37.244,39 euros, pero isto ten unha explicación, que é que coa situación da COVID-19 pois as adopcións estaban prácticamente paradas e este ano 2021 retomáronse e de feito, pois só temos en residencia agora mesmo 9 animais. Varios son gatos e outros son cães. En canto aos principios éticos según os que se rixe a empresa, leulle aquí unha reseña que teñen eles pública. Ofrecemos servicios de xestión do abandono aos concellos que non contaban con este servicio ou que ata de agora lo ofrecían empresas que traballaban con alto sacrificio animal, e os obxectivos da empresa son diminuir de forma drástica o abandono animal, darlle aos animais aloxados unhas condicións de vida dignas, loitar por unha cría controlada, ética e legal, fomentar as adopcións legais e a compra responsable, concienciar a sociedade sobre o abandono animal, erradicar o maltrato animal e traballar en colaboración con diferentes protectores con unha visión similar a deles. Dicir que é unha empresa que está autorizada pola Xunta de Galicia como núcleo zoolóxico oficial autorizado, con o que entendemos que se cumple coa legalidade e coa ética ao mesmo tempo, traballando con esta empresa. Ben, sí. Forma breve, por favor, sí. Para ser o máis breve que pueda. Nada, a verdade é que sempre va moito ao punto. A mí gustaría que tiveran falado tamén un poquinho da reunión, que non se preguntou directamente. Pero gustaríame... Sí, pero acabe a tua intervención, por favor, e despois contesta algo, porque se non entramos en diálogo.
Moi ben. Nada, simplemente seguiremos investigando sobre o tema, porque vai estamos interesados en ver que solución lle dan e se é a máis idónea, como é o noso traballo, e tamén nos chama a atención a cantidade. Non dicimos que non se deba de investir no benestar dos animais, obviamente que é algo non estamos totalmente de acordo, pero entendemos que quizás hai outras opcións máis económicas e éticas tamén, e quizás máis de posibilidades. Aquí, simplemente me gustaría escoitar. Tivemos unha reunión con dúas representantes da protectora ARPA, porque, estábamos vendo que reiteradamente facían recollidas indicadas por particulares, nunca indicadas polo Concello, e despois, reclamaban pagos de certos servicios por parte do Concello, cando o Concello non se encargara de un servicio. Bueno, moi ben. Paramos con vostede, verdad? Sí. Vale. A segunda pregunta. Pois a segunda pregunta era a que antes facía vostede referencia porque quedou pendente de resposta no pleno anterior, pese a que iba incluída na propia moción que presentamos o noso grupo BNG para que fixeran un reforzo do persoal e contemplaran do pai dadas a situación, o número de bebés que había, que era algo que provocaba un poquinha necesidade e tamén tuveran en consideración o cambio de instalación, que creemos que é algo urgente e necesario. Resulta que a resposta que vostede nos dou a esa moción é que tras a publicación que fixemos e tal chegou ao pleno dicíndonos que xa estaba resolto o problema e que procederan, tiveran unha reunión co personal do PAI e que procederan ao reforzo do mesmo hasta o mes de decembro. E a pregunta que iba incluída na moción era: por que só se contempla o reforzo do personal do PAI hasta o mes de decembro? E que vai pasar no mes de xaneiro? Porque as necesidades van seguir aí. Respondolle que vamos a ver, efectivamente, nós, logo das conversas co persoal do PAI e tamén coa sindicacións de algunhas das nais, tratamos de darlle solución a un problema que identificamos, como vostede vai indicar, con un número máis alto do que fora o ano anterior de rapaces, de nenos e nenas de un ano ou menos, e iso facía necesario un reforzo. E tamén por o feito de que acababa de empezar o curso, claro, mentre os nenos non están habituados estar no PAI, necesitan máis atención definitiva. Entón, por eso, o que, de alguma maneira, acordamos con os propios traballadores foi que, inicialmente, íbamos a reforzar o servizo hasta decembro e logo avaliaríamos, se efectivamente era necesario, con elas, que son os que me coñecen este servizo, prorrogar ou ampliar o servizo hasta a partir de decembro. Entón, se unha vez que falemos a final de decembro coa persoal do PAI se chega a esa conclusión, continuará ese reforzo. Vale, o sea que en 2 meses espera vostede que mude a situación? Esa é outra pregunta, pero sí, está implícito que sí, pero se non é así, seguiremos por o cativo de 6 meses, en 2 meses vai aprender a poner o suelo. Bueno, esa é outra pregunta, entón creo que xa lle contestei. Entón, plantese vostede a seguinte pregunta, se parece ben. Eu espero que manteña vostede a súa palabra e, de verdad, por unha vez, sexa capaz de reunirse cos traballadores, que neste caso son os que, como digo vostede, mellor coñecen as necesidades e sea capaz de seguir con ese reforzo que nós entendemos que vai ser máis que necesario 2 meses despois. Seguinte pregunta, por favor.
As obras do Club de Piragüismo, que antes se conocía como Tasamar, porque agora mudou de nome, algo que nos terán que explicar tamén no seu momento, están previstas para dar comenzo en Xaneiro. Acordaron e revisaron o proxecto cos membros do club, da directiva do club. Vale. Porque o que nos trasladámonos é que eles non están satisfeitos co proxecto que é máis, así o trasladaron ao concelleiro de Deportes, que parece ser que con el chegaron a un certo entendemento, pero textualmente o señor alcalde. Bueno, é a primeira noticia que teño desa cuestión, textualmente, como te digo, aquí se está grabando, bueno, eu non escoitei tal cousa, ni igual, eu vou contestar a pregunta. Primeiro, un clube é un clube, unha entidade privada. Nós non lle temos que explicar por que cambia de nome. Eu creo que esta é unha cuestión importante. Un clube é unha entidade privada. Outra cousa é que ese clube teña un acordo do Concello para utilizar unhas instalacións que son as que imos arreglar, as que imos arranxar. Son cousas distintas. Segundo, eu non sei onde saca vostede que van a empezar a salir as obras. Bueno, volvemos adiante. Eu non teño constancia de que eu dixera que en Xaneiro van a empezar as obras. Só lle digo que estamos agora para licitar as obras do post-2021, nas que están incluídas, efectivamente, estas obras. Pero eu non teño constancia de que dixera en ningún momento que estas obras iban a empezar en Xaneiro. E terceiro, nós, efectivamente, xa tuvemos coa anterior, digamos, directiva do clube anterior, que agora, efectivamente, houve un cambio, unha conversa no seu momento. Despois, sobre estas cuestións, a cuestión das obras tamén. E despois tivemos coa actual directiva, vale? Pois, efectivamente, as obras son as que son e as actuacións que se van facer coñecerán vostedes, porque vais a aprobarlas, igual que nós, e despois veremos se é necesario facer alguma cuestión máis, se chega a que se está facendo, etc. Pero diálogo continuo e con matices que acabo de comentar que vostede dá por feito e non é así. Bueno. Vamos a ir por puntos. Nós, non é que teñamos problema en sí co nome actual do club, que se chama Escola de Piragüismo, Escola de Clube de Piragüismo de Outes, pero comprenderá vostede que rechía un pouco e algunha pregunta máis haberá que facer, que non a vou facer, non se preocupe, que xa sei que non a vai deixar facer, entón non lle vou facer, vamos a deixar para o pleno anterior, digo, para o pleno siguiente, perdón. Pero o que si é certo é que ten vostede a mala costume de cometer obras ou outro tipo de procedementos sin falar co persoal, que mellor coñece as necesidades ou co sector, incluso, que mellor coñece as necesidades do problema en sí. O proxecto que vostedes lle presentaron, efectivamente, a esta directiva, da anterior xa non falo, e poderían falarse moitas cousas ao respecto, pero gustaríanos que nos aclarasen si eles non están satisfeitos co proxecto que vostedes lle presentaron, por que se van a gastar os cartos nunhas obras para que ni siquiera os propios usuarios do club estén contentos e poden desenvolver a súa actividade con normalidade? Por que lle costa tanto falar co persoal do bar, co sector da hostelería? É que non vemos cal é o problema en que chegue a acordos en que recoñeza as necesidades. E o feito de que
Digo usted, se inventou usted que iba a empezar en xaneiro. Non o digo eu. No, eso foi unha pregunta, porque isto creo recordar que está aprobado desde, foi unha iniciativa que presentamos no 19 ou principios do 2020, e cando preguntamos, cando tiñan a ben a cometer, dixo que seguramente en xaneiro irían a empezar. Eu non teño ningún interés en poñerle data a algo que non vai a suceder. Entón, faga a favor e responda de xeito, bueno, claro, e sin rodeos, porque non acordan vostedes ou non someten vostedes a un consenso o proxecto da obra co persoal que usa as instalacións e que é o que coñece as necesidades. Rematou vostede? Sí, non hai máis. Remítome ao dito na contestación e non vou engadir nada máis. Seguinte pregunta. Seguinte pregunta. O seu só empeza a ser un problema de educación. Sí, faga a seguinte pregunta. É un problema xa de educación. Vai máis alá. Oxalá, bueno, a súa prepotencia e a súa arrogancia usaran por favor, faga a pregunta. noutras Faga a institucións. pregunta. Sí. Presentou o Goberno alegacións ante a intención de reabrir a mina de Sanfins en relación á moción que acabamos de presentar ou que acabamos de ver neste pleno con... xa me pon vostede hasta nerviosa. Calonsa de Muros, de Noia. No, a moción quere dicir a moción por que se autoriza, por que se paraliza ou se pide a paralización dese vertido. Había que presentar alegacións. As institucións tiñan a posibilidade de presentar alegacións. Outros concellos a nos constanos que están presentando todas as alegacións. Chegar aquí e ler a moción queda moi ben. Aprobada tamén queda moi ben. Pero o que importa son as alegacións. Presentaron vostedes as alegacións? Polo momento non presentamos alegación ninguna porque non estamos... A ver, eu contesto, parece? Vamos a manter un mínimo de orden nesta cuestión. Polo momento, repito, nós non presentamos alegacións, estamos ainda en prazo e, no seu momento, pois, tamén, unha vez coñecida as alegacións que presenta a Cofradía, pois, valoraremos, efectivamente, é moi posible, casi seguro, que presentemos alegacións a este proxecto. O prazo termina o 4 de dezembro. Digo yo, por si teñen que meterse un poquinho en esto. Vale. Depresa. Moi ben. Seguinte pregunta, por favor. En que se excusan para tardar 2 anos en traer a este pleno a aprobación do primeiro trámite para a declaración de NIL de Monte da Pena que nos acaban de presentar? Bueno, eu creo que isto xa foi comentado na propia debate da moción. Os traballos para levar a memoria levan tempo, implicaron o traballo dun biólogo, un traballo dun arqueólogo, que iso traballo parecía pero a cuestión do biólogo, efectivamente, como apuntaba correctamente a Conselleira de Medio Ambiente, implica que ten que facer un estudo, un seguimento durante todo o ano para comprobar efectivamente a flora, a fauna evoluciona distinta, de forma diferente todo o ano. E despois tamén, incluso tamén hai un traballo de un topógrafo, non? Entón, pois todo isto foi o que derivou en que houbera bueno, pois que tardáramos 2 anos, como ustedes apuntan, en traer esta solución, que, por certo, evidentemente, na moción que se aprobou no seu momento, non se indicaba cal era a solución, simplemente se indicaba que se buscara unha figura para proteger isto. Esta é a resposta. Queríamos que iniciara os trámites con todo o que eso conleva de declaración de NIL. Non dimos a decirnos a vostede o que ten que facer. Non. Seguinte pregunta. A seguinte pregunta é que dentro das obras que se aprobaron no último posto había un arranxo
dunha pista en Lantarou que xa dixemos daquela que era urgente, o que lle posibilitaba facer vida normal a unha veciña cega. A día de hoxe xa que se comezar as obras e gostaríamos saber cando se vai executar ou se é unha aproximación lista. Bueno, efectivamente, esas obras, como ustedes coñecerán, foron incluídas no post-2021 e ainda recentemente recibimos autorización por parte da Administración da Diputación da Coruña para poder iniciar a licitación das mesmas. Porque efectivamente leva, cando incluímos obras no post, pois o período para que se fagan realidades é un período bastante amplio. En calquera caso, como estamos falando unha obra que se influe con outras ruas e que a Diputación da Coruña abre a opción de facelo con un contrato menor, creemos que o procedimento pode ir máis rápido, esperemos que, bueno, pois a primeiros de ano, pero non quero tamén, digamos, bueno, aseguralo, pero agardo que no primeiro trimestre do ano estea feita en todos os estudos. Ben, bueno, agardamos que sexa así, que se executen o antes posible, porque, como xa dixemos, é algo moi urgente e, bueno, para caso, o que nos tivera gustado e que non ser unha obra menor, además de que supón un investimento non moi elevado, que se podría ter asumido no seu momento para o orzamento de non probar. En fin, a seguinte pregunta é, desde que se puso a dirección única na Rúa do Conchido, que nos parece unha boa medida, poderia dicir, os autobuses escolares están a ter dificultades para moverse na zona. Por un lado, hai un par de plazas de aparcadoiro en fronte que limitan a capacidade de manobras, e por outro, os autobuses que teñen que ir á zona oeste do noso concello, ou Terror, Freixo, Lagadares, teñen que ir até a gasolinera e dar volta. Isto supón 1 kilómetro a maiores en cada viaxe, o que aumenta innecesariamente a contaminación e o gasto en combustible, algo tan sinxelo de avanzar como engadir unha excepción para o transporte escolar. Tiñan coñecemento vostedes desta situación e vanlle dar solución? Alguna solución, non tanto que será que comentamos aquí. Vamos a ver, nos plantexamos, como ustedes saben, a dirección única para esta rúa. No seu momento, e antes de plantexalo, falamos coas empresas adxudicatarias, digamos, concesionarias do transporte escolar. Preguntamos cal sería a solución, efectivamente, ir uns metros máis adiante, facer un xiro na gasolineira, e non llevemos maior problema, e tampouco non volvemos a falar sobre o tema, que dicir, non nos trasladaron ninguna queixa ao respecto. Bueno, claro, igual, ainda que vostedes din que demos solución, pero vostedes indican que se faga unha excepción. Non sei se sería moi practicable unha excepción para o transporte escolar que fora en dirección prohibida. Igual non é tan fácil de aplicar, non? Por tanto, non llevemos maior problema, por lo menos por un... A ver, tan difícil non é, pero que todos coñecemos moitos lugares onde hai direccións prohibidas, onde hai excepcións, non é algo que estemos inventando agora no negar. De todas maneiras, o que dicíamos, por exemplo, non mencionou nada sobre o tema das plazas. Nós que estamos en tal caso é que manteñan ese diálogo constante do que falaba antes, que eu penso que non é tan constante, e aparte que tamén teñen en conta a contaminación. Estes autobuses van con recorrido diario, teñen un gasto de combustible e unha quema de combustibles fósiles importantes, e como xa dixen antes, xa que somos un pleno tan verde, vayamos aos feitos. Si se pode forrar 1 kilómetro, 500 metros ida e volta ata a gasolineira, todos os días, durante todos os anos que os autobuses ven este recorrido, se entenderá, penso que non fai falta ser matemático para entenderlo, que é un aforro de combustible e de contaminación, que é o importante tamén neste caso, importante, non? Entón, denlle a importancia que ten son os pequenos detalles tamén os que suman neste tipo de cuestión. Bueno, seguinte pregunta. Hai pouco anunciouse en prensa un investimento millonario de 2 millóns, que eu recordo, na nosa ría a través dos fondos europeos en relación co noso xeodestino.
vostedes alardearon en campaña de que ian consensuar co sector, con calquera dos sectores, os investimentos que fosen necesarios, así como os proxectos. Iba a ser o goberno do diálogo e do progreso. Eso foi o que nos trasladaron a todos. Fixeron nesta ocasión, é a pregunta. Bueno, vamos a ver. Nós mantemos unha conversa de un diálogo que temos que fluido co sector turístico. De feito, cando empeza, digamos, a actividade máis forte do ano, cando contratamos ao técnico de turismo, pois temos unha reunión, como tuvemos este ano, plantexamos cuestións, plantésanos, etc. Sobre esta cuestión en concreto, bueno, pois hai unhas circunstancias, non? Que no seu momento, pois, de unha forma bastante pois, no que apremiaba o tempo, se nos comenta que vai haber a posibilidade de financiar mediante un plan de turismo sostible, de sostenibilidade turística, que se destinará, en calquer caso, ao seu destino, a RD. Vai haber a posibilidade de financiar unha serie de actividades, de actuacións, perdón, que en calquer caso lle dá forma a RD, non só nós. E nós, se nos pide que plantexemos algún proxecto, alguna actuación, para iso temos que ter, e o que nos pareceu que podía ser interesante, que, sen dúbida, se concreta, que eu agardo que sí, agardo que sea rápido, unha actuación que vai mellorar o atractivo turístico, e máis da Serra de Outa, da Vila da Serra, vai servir para, digamos, dúas cousas: humanizar un espazo importante, como esta plaza, e dar conta dun acordo que podemos entre todos os grupos deste proxecto. Entón, ese é o proxecto que nos incluímos, que nos parece que é interesante. Pero eso, entendo que o acordaron ustedes de xeito unilateral. Acordaron ustedes o goberno. Sí. Non se reuniron co sector. Reitero, efectivamente, cando hai premura, nós temos a sorte de que tiñamos un anteproxecto elaborado, e o que facemos é aproveitar esta ventana de oportunidade e nos parece razonable. E un investimento que vai adicado ao seu destino, van a vostedes gastar nunha praza. Esa é outra pregunta que contestarei cando queira, pero non hoxe. Moi amable. Moitas gracias. Bueno, temos agora, pasamos as preguntas orais, que, como saben ustedes, non serán contestadas hasta o vindeiro pleno. Partido Popular. Ben, brevemente. Primeira pregunta. Según o decreto da Alcaldía do 7 de 9 de 2021, celebrouse un contrato menor de servizos con unha empresa por valor de 12.100 euros, denominado Roteiro Emocional dos Carpinteiros dos Pés Mollados. En que consisteu esa actuación e con que concepto ou conceptos, se houbera máis de un, se corresponde concretamente este servizo? Segunda pregunta. O pasado 17 de 11 de 21, o señor alcalde decretou a aprobación da conta justificativa do Fondo de Compensación Medioambiental na que se incluye o suministro de balados ambientais que xa están pagados por aí un orden de pago do 27 do 10. Entón, vemos que a día de hoxe eses balados non están colocados nas súas ubicacións de destino. Queremos saber cal é a razón de que non estean instalados e cando o pensa facer o goberno. A terceira pregunta é que, dende hai un tempo, estamos asistindo con preocupación a un grave problema de desabastecemento de suministros a nivel mundial. Non sabemos se esa situación pode influir no desarrollo da execución do proxecto da mellora enerxética de diversos alumeados exteriores no Concello de Outes, mencionada polo IDAE. Por iso queremos saber, primeiro, se consideran que este problema pode influir no desarrollo desa actuación e, segundo, cales son os prazos de execución e os tempos que teñen estimados para rematar a execución desa actuación. Non temos máis preguntas. Moitas gracias. Tengo denegado a pregunta oral. Pregunta? Oral. Non? Tengo o Partido Socialista unha pregunta oral. Sí. Pois, Alfredo, por favor.
O mes pasado, alertei neste mesmo pleno con un robo da presencia duns animais non moi ben queridos por diferentes rúas da nosa vida. Se lles dixen que ia preguntar se fixeran algo, polo que as preguntas que lle deixo para a súa resolución en torno a este tema son as seguintes. A día 25 de novembro e pasado un mes de que os puséramos en alerta, fixeron algún trámite ou estudio da aparición destes animais no Concello? Está solucionado o problema? E o mes pasado levamos tamén unha moción polo tema da gratuidade das viaxes de algún rapazes e rapazas do noso Concello. E a nosa pregunta é: a 25 de novembro de 2021, ademais da entrega das asignaturas que fixeron os afectados na propia Xunta de Galicia e no noso Concello, foron vostedes quen de falar con responsables de mobilidade da Xunta de Galicia para chegar a algún tipo de acordo? E cal foi a solución tomada a día de hoxe? E repito, a día de hoxe, porque xa vi que cando fixen a pregunta da sinalización do mes pasado, aproveitaron que o mes pasado non había nada, pero este mes xa levaron adiante o tema da señalización. Claro. Bueno, moitas gracias. Pasamos entón agora aos robos. Ten vostede o Grupo Popular, algún robo? Sí. Ben, primeiro é a estrada que comunica Rilón de Arriba con Cruceiro de Roo, por onde que vai dar salir ao colexio, presenta un estado lamentable. Está chea de fochancas e de levantamentos do firme que chegan a tocar os fondos dos vehículos que circulan por ela. Rogamos ao Goberno Municipal que arranxe esta situación. E a tenor deste robo tamén lle faría o robo de que, dende que cortaron a árbore que hai neste aparcamento aquí do Concello, quedou a raíz, a cachopa do árbore, está moi peligroso para os coches que aparcan aí, que poden bater nela e ter un problema de eso, de que rompan os fondos. Este é outro robo diferente, pero vale, temos en Bueno, pois é tenor dese. Vale, vale. O terceiro, entón, o terceiro robo é que a área recreativa que se sitúa detrás do Cementerio Vello de San Aurente presenta un estado lamentable en canto ao seu mantemento. Rogamos ao Goberno que procedan ao seu adecentamento. O terceiro robo é o seguinte: a finais do pasado mes vimos con moitísima preocupación como peligraba a impartición das clases de música tradicional que se levan impartindo no Concello desde fai anos, por mor da falta de pago por parte do Concello dende facía varios meses dos salarios dos profesores. Sabemos que non é nada infrecuente que haxa estes retrasos nos pagos de servizos similares a profesores e a monitores. A nós parecenos que pagarlle o salario por traballo feito a eses traballadores debía ser obxecto de prioridade mensual para o Goberno e tamén de pagarlle ás empresas que realizan suministros e fan servicios. Por iso lles rogamos que tomen as medidas necesarias e se preocupen de que estes pagos sexan efectuados convenientemente. O cuarto robo é o seguinte: mañá, día 26, fará un ano que se celebrou o pleno ordinario correspondente ao mes de novembro do 2020, no que o noso grupo presentou unha moción para que se iniciasen os trámites de ampliación da estrada que une Intins con Fontenlos, ademais de que de maneira inmediata se decentase e se limpasen as reiras desa peculiar estrada, xa que presentaba un deficiente estado que comprometía gravemente a seguridade vial na mesma. A moción aprobouse por unanimidade. Os membros do Goberno tamén levantaron a man para votar a favor da mesma, pero a toda agora foi o único que fixeron ao respecto, porque ante a completa desidia e pasividade pola súa parte, o estado do vial, como non podía ser de outro xeito, vai a peor. Non sabemos cal será o motivo da súa inacción, porque despois dun ano de continua insistencia pola nosa parte, semella que algún motivo debe de haber para que non se faga unha actuación tan sincera. Por 10ª vez, rogamos a este Goberno, incumpridor de compromisos adquiridos, que se adecente a estrada que vai de Intins a Fontenlos.
A ver se Non teño ningún robo máis. Moitas gracias. O BNG ten algún robo. Sí, tenemos seis o cinco. Un está relacionado co que acaba de responder o voceiro do presidente. E co do transporte ao Instituto do Bacharelato de Noia de algún dos nosos estudantes, non? Que teñen dificultades para o acceso ao mesmo. No pleno anterior, vostede dixo que, bueno, unha solución momentánea, ademais de tratar de un escrito para unha recollida de sinaturas que eles mesmos entregaron, como ben puntualizou o compañeiro, iban vostedes a estudiar ou prestar axuda económica ao transporte, seguindo os criterios, bueno, as axudas económicas que se viñan dando desde o Concello para esta mesma cuestión. Pero xa lle apuntamos naquel momento que non nos parecía, non? Que fuera a solucionar, porque non era unha cuestión de renta, non era cuestión de renta, senón era cuestión de que non teñen outra opción para o transporte, para trasladarse ao instituto. Entón, rogamos, por favor, que a máxima celeridade posible nos poñan en coñecemento cal é a solución que van a adoptar para axudar a estas familias realmente con unha problemática que é importante, que entendemos que debería ser a propia Xunta de Galicia que a tuvera en conta, que a dispersión xeográfica e o Instituto de Bacharelato de Referencia, pero tamén que, bueno, o Concello, que vostedes como goberno son os que lle deben trasladar a problemática á Xunta. Así que rogamos que insistan ante a Consellería de Mobilidade para que se solvente esta problemática cos estudiantes de bacharelato que cursan en Noia. O seguinte rogo é que a masa común situada en Cando de Abaixo segue sen limpar despois de trasladarlo en diferentes ocasións. Ao marxen do perigo que supón, e sigue supoñendo, porque aquelo sigue medrando, xa logo podemos facer daquelo unha selva a visitar ou algo así, é que a partir os veciños, visto o abandono no que se atopa por parte do Concello e da Administración, pois decidiron facer un vertedoiro da propia masa común. Están botando ali restos de obra, o que teñen a ver. Así que rogamos que procedan a dar exemplo, por favor, e asuman a súa responsabilidade e procedan á limpeza dos espazos públicos, en concreto da masa común esta a que nos referimos. Fai cuestión de un ano, máis ou menos, trasladamos a necesidade e a ausencia de que era necesario instalar uns pasos de peóns en Rivas de Mar, porque as marquesinas dos colexios quedan unha beira e outra da estrada. Sabemos que esa carretera non é propiedade da Xunta, pero rogamos, unha vez máis, por favor, que inicien os trámites necesarios, se non o fixeron, e que o tramen como un tema de urxencia, porque aquelo é unha recta onde os coches, os vehículos collen velocidade e poñen en risco os rapaces e as familias á hora de cruzar a estrada. O centro social da Ponte de Nafonso, que debe ser un dos centros sociais que, por sorte, máis actividades e máis se usa no noso concello, ten os seus arredores e os seus accesos nunhas condicións penosas e lamentables. Así que urxe
que se melloren os accesos, bueno, os arredores tamén, non? Porque a agua bueno, está cheo de regatos e rechancas, o que o fai, bueno, dificulta acceder, sobre todo en inverno. Rogamos que procedan, o que decíamos, a solventar esta problemática. E, por último, trasladamos a preocupación desde as agrupacións sociais e culturais, como a Escola de Música Tradicional e os distintos monitores de diferentes actividades do Concello, bueno, pois, o que se refería ao Concello do PP, non? As dificultades que están tendo para cobrar o seu soldo a final de mes. Bueno, que sea que se puseron en contacto con vostede varias veces, pois ainda así se viron tendo dificultades, o cal pon en risco as actividades no noso Concello, actividades que, bueno, vemos que son importantes. Rogamos, por favor, que tomen as medidas oportunas para que esta situación non se volva a dar, bueno, esta xente poda cobrar o seu traballo. Gracias. Hai máis. E en referencia, bueno, foi no pleno anterior ou no anterior, facémoslle un robos que xa temos traído outros anos atrás sobre as deficiencias de iluminación da Rua da Capela. Vostede respondeu-nos que sí que estaban analizando, traballando para solucionar ese problema e que ademais se iba a instalar unha iluminación monumental para a capela que se instalou esta semana. Home, permítalle que lle digamos que de monumental tampouco, porque iso é un ovni no medio da rúa, ao estar o resto unha deficiencia de iluminación severa, e de repente atopaba aí un oasis que parece que é de día xusto neses metros, non? Unha iluminación monumental tens de facer de outra maneira, e se non o saben, xa lle dicimos nós. Unha iluminación monumental ten que ser algo técnico, que destaque os rasgos característicos da arquitectura e, ademais, que non colabore tan excesivamente a contaminación lumínica, porque tamén é un problema do que deberían tomar nota, non? Debería ser algo un pouco máis técnico, por lo menos para non deslumbrar os veciños e que non teñan que baixar as persianas para dormir, a poder ser. E despois, rogámoslle, justamente por iso, que teñan a ben modificar un pouquinho esa iluminación para mellorala, para facela o máis óptima posible e que lle dean solución ao que é urgente, e é que se vexa os transeúntes nocturnos da Rúa da Capela, os veciños, non tienen que bater contra as paredes porque non hai nada máis. Nunca está pensou a capela ter tanta iluminación. No, tanta. Cuidado que ali había un santo moi cerca, que iluminaba desde arriba. Señor portavoz do Grupo Socialista, tenemos robo. Pero, un robo que se fixo máis nunha ocasión A ver, por favor. é que vostede se comprometeu a solucionar cando falamos das obras do primeiro POS que se aprobou nesta legislatura. Lémbrase vostede do veciño de Ribas de Mar que segue esperando por asfaltado da entrada? Lembra que me dixo esas son obras menores que non necesitan nin proxecto, non imos pedirlas á Diputación? Rógolle a vostede que faga algo máis do que fixo ata agora e solucione o problema. É como rogo especial, persoal, porque son eu que casi remato os plenos na que vostede lle dá a bendición. Voulle facer un rogo persoal, porque creo que é o meu deber como político. Fíjese, a primeira vez que me considero político, digamos. E deixe-me explicar. Sai máis dun ano, bastante máis, que unha veciña da Serra solicitou axuda no Concello porque tiña un problema de auga e de ruidos nunha caseta de telefónica.
supoño que lembran do que fala. Pois mire, en xuño do ano pasado foi cando a propia Telefónica, sin permiso do Concello, se se lembran, se puso a facer obras na fachada, retirando parte da esquina afectada coa casa da vecina. Informe que nos levou a varios plegos e preguntas. Pois mire, esta mesma semana a empresa retirou os equipos de ventilación que daban cara a casa da vecina. Supoñemos, non llevou, este é o sitio onde estaban pegados á casa da vecina. Supoñemos, xa digo, esta mesma semana a empresa retirou os equipos, supoñemos que debido a que hai unha demanda en trámite cunha medición exhaustiva do ruído causada durante toda unha semana. E visto os datos extraídos, a propia empresa non esperou o resultado dun xuicio, senón que xa os retirou sen máis esperas. O que o noso Concello non fora quen de axudar a un veciño na súa loita e que só polos seus méritos fora quen de levar a situación a unha realidade normal é de aplaudir. Desde logo, os meus parabéns á veciña e a vostede, non parabéns, senón a vostede, só lle rogo que teña a deferencia de poñerse en contacto con a mesma e de facer o mesmo como o Concello. Nada máis, é a verdade. Remata este pleno.